segue a despedir, ligando un ere tras outro nunha carreira sen fin. O 2 de xullo constituíse en Madrid a mesa de negociación dun novo ere na empresa Santander Operacións España, filial do Grupo Santander, para 118 persoas. É unha empresa que lle presta servicios administrativos e de back office ao banco e que se constituí en 2017. Na Coruña despedirán a 41 persoas, a totalidade do persoal do centro de Villamar, antigua sede de Banco Pastor, xa que o plan do banco é pechalo. Todas elas eran dos bancos Pastor e Popular, 29 mulleres e 12 homes, cunha idade media de 46 anos e antigüedade media de 19 anos. Os seus postos de traballo foron exteriorizados no eire aplicado nos servicios centrais do Popular en decembro de 2017, con motivo da integración cos servicios centrais do Santander, para seguir facendo o mesmo traballo que facían no banco, pero nunha empresa auxiliar. Naquel momento, hai ano e medio, o Banco dos Sindicatos Asinantes argumentaron que a exteriorización era o único xeito de manter o emprego na Coruña. Nese mesmo centro traballan tamén 69 persoas da empresa Grupo BC, que presta servizos en procesos bancarios, subcontratada polo Santander para tarefas relacionadas con xestión hipotecaria, que recibiron tamén notificación para iniciar un proceso de negociación de despedimento. O Banco Santander estivo valeitando de carga de traballo este centro para levarlo a Madrid, deslocalizando unha vez máis traballo realizado en Galiza para outros territorios do Estado. Estes procesos en marcha suponen a perda de alrededor de 100 postos de traballo estables na Coruña, en prol dunha centralización de traballos en Madrid, que polas súas características poderían continuar a realizarse na Coruña. Non hai que esquecer que o Banco Santander, como consecuencia da compra do Grupo Popular, do que formaba parte do Banco Santander, é a segunda entidade financeira de Galiza, polo que exiximos reciprocidade no mantemento do emprego aquí. Un ere tras outro, seguimos a perder postos de traballo nunha reestructuración salvaxe do sector financeiro en Galiza. Vemos como a nova organización do traballo no sector demanda a creación de postos de traballo preferentemente nas estructuras de servicios centrais das entidades, en detrimento das redes comerciais, e as entidades que operan en Galiza non mantenen aquí estructuras de servicios centrais. Demandamos o mantemento destes postos de traballo na Coruña, dotando de carga de traballo a este centro, e requerimos a intervención das administracións públicas, nomeadamente Concello da Coruña e Xunta de Galicia, para exixir ao Banco Santander a súa contribución ao mantemento do emprego na nosa comunidade. Non a deslocalización. Loitemos pola defensa dos postos de traballo na Galicia. Bueno, compañeras, compañeros, muchas gracias por la vosa asistencia. Continuaremos. Hasta luego.